Esta fin de semana celébrase na Alameda de Redondela a cuarta feira de oportunidades do comercio de Redondela. Sábado, día 30, dende as 10 da mañá ata as 11 da noite e o domingo 31, dende as 11 da mañá e ata as 9 da tarde. Ven a maior feira de oportunidades do comercio de Redondela. Oportunidades para todas as idades e de todas as temporadas. Nesta feira anual do comercio, moda, complementos, calzado, decoración, xoiaría, fotografía, libros, telefonía e moito máis, cunha ampla sección de moda e calzado infantil. E diversión para todos, áreas de xogos, hinchables e zonas de descanso. Ven a Redondela, onde están as túas oportunidades. Organiza a Asociación de Empresarios de Redondela e o Concello de Redondela, coa colaboración da Xunta de Galicia.